día. En representación do Instituto de Estudos do Territorio e da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, en primeiro lugar, evidentemente, quero vos agradecer a participación nesta segunda xornada de formación para o deseño e implementación de infraestructuras verdes locais. Moi brevemente, indicarvos por que é importante este proxecto europeo Green Gap, porque as infraestructuras verdes, aínda que un concepto novedoso, veñen a reforzar ou servir de fundamento para reforzar dúas liñas que son importantes xa de antigo e que son a ordenación do territorio por unha banda, a concepción integral do territorio e os conceptos básicos da sostibilidade, que teñen moitísimo que ver con dous obxectivos fundamentais, que son o adecuado tratamento do medio ambiente e a xestión racional dos recursos naturais e a calidade da vida das persoas. Por lo tanto, é especialmente importante o desenvolvemento deste proxecto, dentro del o desenvolvemento desta xornada, que se enriquece, desde un particular punto de vista, por unha cuestión fundamental que é moito máis que a irmandade, é a amizade entre o norte e o sur, o un lado e o outro lado desa fronteira que é un abrazo e non é unha fronteira. E, por tanto, pois nada máis, en representación do Instituto e da Consellería, quero darvos as gracias e cerramos esta xornada, segunda xornada de formación. Moitas gracias a todos. Agora, como decía o director, xa chegamos ao final, confío que esta posta en común lles teña resultado útil e que sirva para seguir avanzando neste camiño de protección e conservación da natureza da nosa contorna. Moitas grazas por acompañarnos e por sumarse a este reto de futuro. Antes de que marchemos todos, sí quería pedir a todos os ponentes que participastes que quedases un segundiño para facer unha foto de familia como recordo desta xornada, e a partir dese momento convido-vos a todos os asistentes no nome do Instituto a todos os asistentes presenciais, aos que están en streaming, lamentablemente non podemos convidalos, ao cóctel que se servirá a continuación na sala onde antes tomamos o café. Moitísimas grazas a todos. Quedamos para a foto de familia e logo xa podemos ir.